Imos facer un instrumento moi sinxelo, un asubío cunha velá. Só fai falta unha navalliña e máis unha velá. E coa navalla, despaciño, cortarlle a punta á velá. Temos que ir a modiño porque a casca da velá é dura, senón podemos nos cortar. Tamén é fácil de facer se poñemos un papel de lixa encima da mesa e rascamos a velá contra o papel de lixa, entonces xa se vai abrindo o buraco, pero coa navalla tamén se fai ben. Entonces hai que ir, vedes, hai que ir facendo un burato a punta así. Entón, despois, unha vez que este o burato feito, hai que sacar a velá de dentro. Para iso hai que apoiar a velá na mesa, non o fagades así no aire porque podedes cortar un dedo. Sempre coa velá encima da mesa, imos sacando, despaciño, con cuidado que non rebenta a velá. Vai salindo o froito que ten dentro. Vai se dando cortiños. E xa está feito. Só hai que colocalo aquí diante dos beizos